A continuación presentaremos un tutorial como empregar graph para a resolución dun problema de distribución normal. Para ello teremos o seguinte problema como exemplo. O cociente intelectual de inteligencia xeral consiste na capacidade xeral de cada un de pensar e resolver problemas nun lapso de tempo limitado. A Organización Mundial da Saúde, OMS, define unha persoa superdotada como aquela que conta cun coeficiente intelectual superior a 30, con dificultades de aprendizaxe entre 69 e 84, atraso leve entre 52 e 68, moderado entre 36 e 51, grave entre 30 e profundo menos de 19. Na gráfica as zonas que indican o teto, a probabilidade de cada un delas. Representa gráficamente unha normal 106, esta curva representa o coeficiente intelectual da poboación. Mediante a seguinte fórmula, podemos obter a ecuación coa que dibuixar a función en graph. Neste caso, empregando a seguinte función, copiaremos e levaremos a graph. En graph procederemos a meter este icono, introducimos a ecuación copiada anteriormente, procedemos a copiar ou aceptar e xa temos a gráfica debuxada. O problema deste tipo de opcións é que a súa altura é moi pequena e pola contra ten unha anchura moi grande, polo cal deberemos proceder un tanto do eixo X como do eixo Y mediante dous iconos, alexamento do eixo X e a aproximación do eixo Y. Tras as regulacións poderemos resolver o exercicio. Xa temos a función deixada. Para a súa resolución do problema, utilizaremos unha das funcións de graph que permite calcular unha área entre a gráfica e o eixo X, este icono. Aquí introduciremos desde o valor que piden ata onde nos indiquen e por último nos dará unha área determinada. A partir dos exercicios, por exemplo, superior a 130, temos a graph desde 130 ata un número moi grande. Por exemplo, neste caso empregaremos 1000 e xa temos calculada. O seguinte, dificultades de aprendizaxe entre 69 e 4. Vamos a graph desde 60 ata 84 e volvemos ter a área calculada. O seguinte, atraso leve 52 e 68, pois poñemos 52, 68 e xa temos a área calculada. Moderado entre 36 e 51, vamos a graph, temos 36, 31, a área. Entre 20 e 35, pois procedemos a graph entre 35 e 28 e xa temos aí o valor. E por último de 19, entonces menos 19, poñemos aquí 19 e hasta pois menos 1000. Aquí temos rematou o problema.